O Concello da Pobra aprobaba no último pleno unha modificación de decreto que permitirá destinar unha partida de 69.000 euros de fondos propios á hostelería local, en virtude do convenio de colaboración asinado coa Xunta. En total beneficiaránse a uns 69 negocios que recibirán unha axuda inmediata de 1.000 euros. Son 69 os locais hosteleiros beneficiados por estas subvencións e o Concello da Pobra aporta 1.000 euros por cada establecemento. A cuantía final son 69.000 euros que se suman xa ás outras axudas do PEL que se deron con anterioridade. E que ofrece unha ventaxa moi clara, que é o ingreso vai ser directo nas contas dos beneficiarios sin que o Concello teña que recibir solicitudes, avalialas, nin os beneficiarios e beneficiarias teñen que xustificala. Iso para nós foi decisivo a hora de tomar esta determinación porque nos aforra a cantidad de traballo administrativo. Temos en conta que estamos aínda tramitando o PEL reactiva e que é unha carga de traballo que o Concello non está preparado para soportar e que, por tanto, é maiores. Dende o Concello afirmaron que a modificación de decreto non significará que esas partidas destinadas á mellora do alumeado e a custear as festas do Carme dos Pincheiros e a do Nazareno non se poidan restituir nun futuro. Esos 69.000 euros os habilitamos con esa partida, como decía a concelleira. Como temos pendente aprobar os orzamentos 2021, esa partida se pondrá especificamente nos orzamentos e todas as demais das que sacamos se restituirán ou non en función de se é necesario. A de alumeado non será necesario porque aí nos sobra esa partida, digamos, gracias ao aforro. A do Nazareno dos Pincheiros se restituirán. No pleno tamén se acordou a suspensión temporal do cobro de terrazas e mesas exteriores, igual que acontecera o pasado ano.